Até esta praia de Illa de Arousa viaxou a botella dun tal David Campbell. Saiu de Nova Jersey o 5 de xullo do 2016 e o mar quixo que o seu destino fose a Ría de Arousa. Atoparona de casualidade Isidro e un amigo que acostuman a pasear por esta zona. Entonces damos a volta sempre no Parque Natural, en Carreiro, damos a volta, e cando chegamos aproximadamente a mitad baixamos sempre a praia. Vimos pola praia, polas rochas, vimos todo bordeando. E cando chegamos aquí a esta playa onde estamos, a altura de Concerrado, chamamos esta playa, pois cando chegamos aquí, ao ir camiñando doume a miña impresión de ver unha botella. E dentro da botella había unha bolsa con un peche destos, como unha bolsa de congelar. No interior da botella viaxeira, Isidro e o seu amigo atoparon un curioso contido, un inconfundible billete dun dólar, un boleto da lotaría americana e unha carta manuscrita polo propio David. $1 había, un recibo de lotería fechado 5 de julio de 2016 de Nova Jersey e unha nota escrita, unha nota na que se lee así un pouquiño, que está a tinta un pouquiño gastada, el ese que o que a mandou é un tal David Campbell e que o manda eso desde New Jersey. E bueno, a sorpresa pois é moi grande porque tampouco non te esperas unha cousa así, máis nunha zona como esta que é bastante abrigada ou despois na zona sur. Sempre houve moitos temporais, é raro que chegase que non rompese a botella antes. Agora Isidro e a súa familia van tentar descifrar esa nota. Na última das súas liñas intúese un correo electrónico, a chave que necesitan para poder dicirlle a David que a botella sobreviviu á forza do Atlántico e que aínda por riba chegou a bo porto. O que peor está da nota é o correo electrónico que nos pon. Aquí ponnos unha dirección de correo electrónico. Entón sí que vamos a intentalo, a ver, poñendo un pouquiño contra a luz, creo que vamos a ser capaces. O azar quixo que a botella chegase a illa co boleto da lotaría en perfectas condicións. Así todo, sei que a fortuna quedou nos Estados Unidos. Pon que o premio sería son $1.000 ao día durante toda a vida. O sea, que estaría ben o premio, estaría ben. Pero non, estuvemos mirando, pero non nos creemos que non nos tocou nada. Así que xa saben, busquen ben porque nunca se sabe o que un pode atopar nas beiras de Illa de Arousa. Quizáis vostedes sexa o seguinte en dar cunha botella viaxeira.